Ben, pois esta colonia vai ser a arma de destrucción masiva cando vai á luna. Isto é definitivo. Mira que así parece unha mostra de orina, pero, bueno, mellor que vale un dandy. Ai, me cago no convenio. E máis na tinta no que imprimiron. E logo pasou algo. Pasou non, pasei, que levo todo o día cargando caixas de arriba para baixo. É que estou deslombada. Ai, está deslombada. Queredes igualdade, pois agora eses chollos que antes só facíamos os machos alfa, agora tedelos que facer vos. Entón, normal que este deslombada, pero hecho que hai. Parache xa. Mi, Soliño, o da igualdade debe de ser certo, porque ti estás igual de parvo que sempre. É verdade, mira, non che vou ter en conta esas faltadas que me botas vouche propoñer unha cousa. Queres que che faga unha masaxe enérxica? Outro día vi un tutorial en YouTube. Abrín e decía, bienvenido a este nuevo video. E empecé aí bienvenido a mi nuevo video e vin como se facía unha... Queres que probemos? Veña, va. Queres facer como conejito de indias, neste caso? Non me manques máis, non me manques máis. Moi ben, Veña, va. imos algo. Nada por aquí, nada por allá. Vamos a ver. Sí. Vamos así por aquí. Que notas? Que vas notando? Sabes que noto? Noto un cheiro así un pouco... A que ule aquí? Há unha colonia nova que estou estreando hoxe. Aquí está ben. Está ben, está. Se cadra está ben, pero de prezo. Pois non o sei, porque foi un agasallo. Bueno, da un inimigo que che quere ben mal, Non, foi a miña nai, que supostamente me quere moi ben. Pues sí, claro, a tua nai. Seguro que che regalou para que non se che acercasen as velutinas. Aló? Ti pensas que iso espanta as velutinas? Espanta as velutinas é a todo María Santísima, xa che digo eu. En fin, imos co tema que estábamos, parece che ben? A ver. Que notas? Sí, así, potente. Sí, porque hai que cargar, porque senón non se remexe o mal. Entendes? Queda aí enquistado, hai que cargar. É penetrante. Claro, porque hai que cravar cos dedos para que as fibras se vayan soltando. Isto non é fibra... A ver, isto é animal, pero é sintético tamén en parte. Hai que darlle todo. É única, Bueno, única sí, pero tamén é única ti. Teño que dicirlo así de claro, ainda que esteamos sós e non se ten ninguén máis que ti, mas merecelo ben, porque é moi especial. É definitivamente noxenta. Como noxenta? A masaxe. Non, a masaxe non, a colonia. Quen está falando da colonia? Estaba che falando da masaxe, que estou aquí escornándome vivo, pero... Eu da masaxe non me estou enterando de nada, que con este cheiro é imposible, de verdade non son capaz de pensar noutra Espera, cousa. a ver, vou lavar as mans e mal a cara, a ver se amortiguamos o cheiro e podes estar gozando. Como as mans? Claro. Estarme dicindo que ti tocáchesme con esas mans despois de manipular esa merda de colonia? Xa dicía eu, mira. E agora como saco eu o cheiro da roupa? Que se queres que che vai a buscar un ambientador deses para o coche. Sabes o que quero? Que salgas daqui. Marcha, marcha. Ai, de verdad. Pois quedas en masaxe. Tía, pa, esto, de verdad. Esto... Se traballara en Supernito, isto non me pasaba. Compra en Supernito, todo muy barato.